todos, benvidos a Dumbría. A resumo da sétima xornada da Copa Galicia de Ciclocross, cuarta edición da cita organizada polo Clube Ciclista Dumbría. En esta localidade coruñesa reuníronse máis de 200 corredores. No circuito ao redor das instalacións deportivas do Conco, o programa abriuse coa carreira de promoción. Alevins e infantís disputan unha volta completa para ir rodándose nesta especialidade. A primeira categoría da Copa Galicia en entrar en escena foron os rapaces cadetes. Na liña de saída non estaba o líder Carlos Canal. Recta inicial para coller velocidade e chegar a esta costa un verdadeiro muro para poñer dun en un os corredores. Mario Fernández do Rosal asumía o mando e a súa roda íanse Borja Lorenzo da Fundación Óscar Pereiro e Roi López do Compostelano. Arrancaban os Máster 40 co líder da clasificación xeral Manuel Armada da Asociación Galega de Ciclistas, que era adiantado por Jacob Agra. O porriñés, expiloto de motos de enduro, saía por todas defendendo o mallot da Fundación Óscar Pereiro. Nova saída, desta vez a dos Máster 50-60. O mallot de líder levaba o Javier de la Fuente, ciclista do Betanzos. E as últimas en poñerse en marcha esta primeira quenda eran as rapazas cadetes. Los Máster 40 Jacob Agra continuaba encabezando a carreira, seguido de cerca, aínda con problemas, polo líder Manuel Armada. Brindou co Javier de la Fuente nos Máster 50-60 respecto a Antonio González do Salvaterra e a Enrique Vázquez do Montexalo. Nas rapazas cadetes, Carla Fernández do Redondela tiraba e Andrea García do Cambre deixaba facer. Zona de troncos para Mario Fernández, primeiro clasificado cadete con Borja Lorenzo e Roi López como perseguidores. Moita destreza sobre as súas bicis, pero por diante o ritmo do Rosaleiro era superior. Manuel Armada cazaba a Jacob Agra e o trío completaba o Juan José Saborido do Compostelano. Antía Martínez do Maceda cambiaba o ritmo nas rapazas cadetes. Consolidada a situación nas 4 carreiras, de la Fuente nos Máster 50-60, o trío de cabeza nos Máster 40. Na carreira cadete, Mario Fernández, que seguía ao seu. Por detrás, Roi López tiraba na súa persecución. Un paso complicado no circuito de Dumbría, como a desta árbore, había problemas para algún dos participantes cadetes. Cambio de tercio nas cadetes con Andrea García, que superaba as súas dúas rivais. A unidade mantíñase nos Máster 40 e entre os máis veteranos, de la Fuente non arriscaban este obstáculo. Por detrás de él, Antonio González marchaba en segunda posición. Juan José Saborido atacaba nos Máster 40. Mario Fernández non baixaba a garda nos cadetes. E nas rapazas, a cabeza de carreira, Andrea García aterrizaba sen maiores complicacións. Refacíase rapidamente a do Cambre, mentres que Antía Martínez entraba en crise. Dando o segundo clasificado cadete Roi López, pero Mario Fernández xa era inalcanzable. Victoria para o do Rosal, segunda posición para Roi López, e nas rapazas o triunfo correspondíalle a Andrea García. Estaban por resolverse as dúas carreiras Máster. Juan José Saborido voaba na búsqueda da liña de meta, mentres que o líder Manuel Armada non era capaz de soltar de roda a Jacob Agra. Primeira victoria da temporada para Saborido do Compostelano, e no sprint pola segunda praza, Jacob Agra batía a Manuel Armada. O líder que si puido levantar os brazos foi o Máster 50-60 Javier de la Fuente. Despois do espectáculo da primeira quenda, preparámonos para vivir a segunda. En la liña de saída, as mulleres élite sub-23, comezaba a competición para a categoría Máster 30. Un grupo de idade no que está dominando por completo o Cambre Renault Caeiro, con dous corredores, Luciano Carretero, que tomaba vantaxe, e o seu compañeiro de equipo, Andrés Calvete. A roda de Carretero íase Juan José Chapela do Máster do Morrazo. Para as mulleres elite sub-23, con Isabel Castro como líder e a súa compañeiro de equipo de filla Desiré Duarte asumindo o mando da proba. Gustalle a Desiré intentar romper a carreira nas primeiras pedaladas, e con ela íanse María José Gómez e Sandra Moral do Ciae de Lugo e a líder Isabel Castro. Remataban as saídas nesta segunda quenda coas mulleres junior. E
e a líder Sara Trigo ia mostrar-se intratable na prova Elite Sub-23. Irene Trabazo tamén chegaba a altura das primeiras, pero a marinense do Meruelo bicaba o chan e na súa caída arrastraba a Isabel Castro. Contratempo para a líder Sub-23 e para a líder Elite, do que se decataba Desiré Duarte. En solitario nas juniors, Sara Trigo, a corredora da cidade de Lugo, que tiña como principal ameaza a Carlota Cañamero do Coruxo. Tamén do Cambre, Carretero e Calvete xa se apoderaran da competición Master 30. E nas mulleres Elite Sub-23, traballo de equipo de Desiré Duarte, ralentizando a carreira para que Isabel Castro pudera conectar. Tamén chegaba ao grupo de cabeza Irene Trabazo, con paso firme Sara Trigo nas juniors, controlando a segunda clasificada Carlota Cañamero. O trazado de Dumbría que permitía rodar, ideal para corredores con motor. A súa potencia exprimía Andrés Calvete nos Master 30, deixando atrás o seu compañeiro Carretero. Paso fulgurante polos troncos para distanciarse na primeira posición. Pego momentánea as mulleres Elite Sub-23, tamén tranquilidade para a líder junior Sara Trigo. E achegámonos a un instante decisivo. Isabel Castro pasa ao ataque, intenta respostar Irene Trabazo, e o grupo das Elite Sub-23 ráchase. Cede Desiré Duarte ante o cambio de ritmo da súa compañera nai Isabel Castro. Con determinación, a líder cambiou o paso e a experimentada do ciclista do Fornelos foi xa pola vitoria. Seguía a Dumbría con 4 triunfos no seu casilleiro e deixaba atrás a todas as súas rivais. De pé tamén se poñía Trabazo co seu xeonllo esquerdo con marcas pola caída, e non había nada que detivera a Calvete nos Master 30 con medio minuto de vantaxe sobre Carretero. Treito máis exixente para Sara Trigo nas juniors, e tampouco se levantaba nesa costa a súa perseguidora Cañamero. Isabel Castro estaba a dar un paso importante cada victoria na xeral final da Copa Galicia, e a líder Sub-23 Irene Trabazo intentaba despegarse de María José Gómez, retorcéndose Calvete e o seu compañeiro Carretero, que non tiraba a toalla. Os líderes desta quenda dominaban as súas carreiras. Isabel Castro estabilizaba a vantaxe nos 30 segundos respecto a Irene Trabazo. En ese punto complicado volvía a distanciarse de María José Gómez. Duelo xeneracional das mulleres entre a Elite Castro e a Sub-23 Trabazo. Por detrás delas, Desiré Duarte resurdía buscando o podio. Trazaba con rapidez Carretero, pero a victoria de Calvete xa semellaba indiscutible. Treito final de carreira para a primeira clasificada junior, Sara Trigo, con marxe suficiente sobre Carlota Cañamero. Na loita polo caixón, Elite Sub-23 Trabazo resistía na segunda posición, e na terceira María José Gómez cada vez tiña máis cerca a Duarte. Para os Master 30, Andrés Calvete, que xa saboreaba o triunfo por diante de Carretero, sen levantar o pé, presentábase na liña de meta, festexando o seu quinto éxito parcial nesta campaña. O dobrete do Cambre, Renault Caío, Rubi Crávao, Luciano Carretero. Concluían tamén as juniors coa cuarta victoria neste curso de Sara Trigo, a representante do cidade de Lugo. E última volta para as Elite Sub-23, sen querer arriscar, Irene Trabazo coa segunda posición no peto. En a pugna pola terceira praza saltaban chispas entre Duarte Gómez, a do Fornelos, situábase terceira. En este posto ia rematar. O primeiro pertencíalle a súa nai Isabel Castro, que en Dumbría foi a máis forte. Ímonos coas dúas últimas carreiras. A primeira, a de Elite Sub-23, para vivir esta saída dende dentro. Subímonos na bicicleta de Darío Otero, corredor do Compostelano. A loita por gañar posicións na saída, e o líder Mauro González, que asumía o mando da proba. Os seguintes e últimos en entrar en escena, os junior, unha puesta en escena fulgurante co líder Pablo Álvarez, o ciclista do Cambre Renault Caíro. Samuel González, vencedor na xornada anterior, pasaba ao seu compañero de equipo Mauro González. Problemas para o líder Sub-23 Raúl Fernández, e o tirón de Samuel González, que provocaba o primeiro corte da xornada. Íanse con el Mauro González e Raúl Fernández, moita forza neste treito de subida, este terceto, e volvemos á bicicleta de Darío Otero, e seguimos detrás o campeón do Tour de Francia 2006, Óscar Pereiro,
en esta zona técnica. Empezaba a sufrir ese terceto dianteiro Mauro González. Y Adrián Valverde en cuarta posición, que se quedaba enganchado en esa árbol. Los problemas de Mauro González y a decatarse Raúl Fernández y o corredor dos Fornelos. Non tardaría en pasar o ataque. Aí o temos, acelerando, pero tanto ímpetu ia levar a cometer un erro do que se aproveitaría Samuel González. Nos juniors, Adrián Barros, Pablo Álvarez, cabeza de carreira, o do Coruxo e o do Cambre Renault Caeiro. Samuel González xa en primeira posición en solitario, despois do problema sufrido por Raúl Fernández. A segunda praza que lle correspondía ao seu compañeiro de equipo Mauro González, e Valverde rodaba en compañía de Raúl Fernández. Grupo máis amplio que se establecera no circuito de Dumbría, despois de Óscar Pereiro, circulaba Dani Otero, o ciclista do compostelano. Estaba a cabeza de carreira e irrumpía nela Guillermo García do Marín xunto a Adrián Barros e a Pablo Álvarez. Duelo a tres bandas na categoría junior masculina, mentres que nas elites sub-23 Samuel seguía rodando en solitario, pero non acababa de ampliar diferencia respecto ao terceto perseguidor, no que pasaba a dar relevos a Adrián Valverde dos Rías Baixas. Pablo Álvarez intentaba o ataque nos juniors, pero tiña que botar peo chan, o que aproveitaba Adrián Barros a soldarse un pouco máis a súa roda. Se parecera xa Guillermo García, e era unha loita entre dous. Samuel González nesta zona de troncos, demostrando viveza a súa habilidade, e por detrás volvía a carga Raúl Fernández, intentaba respostar a Adrián Valverde e Mauro, que volvía a sufrir ante o ímpetu de Raúl Fernández na cabeza de carreira. Samuel levantaba un pouco o pé e non tardaría Raúl Fernández en contactar con el. Estamos xa nas últimas voltas e na carreira junior o triunfo de Adrián Barros do Coruxo por diante do líder Pablo Álvarez. E de novo caída de Raúl Fernández, esta vez ia custarlle moi cara e non ia desaproveitar Samuel González, que nas últimas voltas decidía xa irse en solitario e buscando a súa segunda victoria consecutiva este corredor vigués. Na segunda praza pasaba a situarse Adrián Valverde e con problemas constantes Raúl Fernández sacando pé. O ritmo de Samuel, que era inalcanzable para o resto de competidores, y Valverde, que estaba en segunda posición y era o primeiro élite. Incombustible Raúl Fernández, pero era alcanzado por detrás por Mauro González. De novo problemas para Raúl na loita pola terceira posición entre o líder sub-23 e o líder élite. Non arriscaba Samuel González, que xa se estaba chegando á liña de meta. O ciclista do Salvaterra, aí o temos, erguendo os brazos e celebrando o seu segundo triunfo na Copa Galicia. A segunda praza corresponderíalle a Adrián Valverde e o ataque de Mauro González, que sería definitivo para ocupar a terceira posición. A entrada a meta de Valverde dos Rías Baixas, segundo e primeiro élite, saudando o vencedor absoluto Samuel González. Estamos na entrega de premios no podio co vencedor Máster 40 Juan José Saborido, Máster 50-60 Javier de la Fuente, nos Máster 30 Andrés Calvete, nos rapaces cadetes Andrea García, nos rapaces cadetes Mario Fernández, Sara Trigo nas junior femininas, nos junior masculinos Adrián Barros, categoría elite sub-23 coa victoria de Isabel Castro, nos elite Adrián Valverde e nos sub-23 Samuel González. A foto de todos os líderes, deixamos este resumo aquí en Dumbría coas mellores imaxes do que foi esta sétima xornada da Copa Galicia de Ciclocross.